Todo comeza co nacemento. Cando nacemos, somos pequenos bebés que necesitan moito cuidado e amor. Logo, crecemos un pouquiño e entramos na infancia. Nesta etapa, aprendemos a camiñar, a falar e a xogar cos amigos. É unha época divertida onde descubrimos moito mundo. Despois, chega a adolescencia. Aquí medramos rápido, tanto no corpo como na mente. Comezamos a tomar decisións por nós mesmos. E descubrimos quen somos. A seguinte etapa é a idade adulta. Nela, somos fortes e capaces de traballar, cuidar de nós mesmos e doutras persoas. Os adultos teñen responsabilidades, pero tamén seguen aprendendo. Finalmente, chegamos á ancianidade. As persoas maiores teñen moita sabiduría e experiencia. E, aínda que o corpo se canse, gozan de momentos tranquilos e coidan dos seus seres queridos. Cada etapa da vida é especial e única. En cada unha delas aprendemos cousas novas e seguimos medrando. Ata a próxima!